A Pobra do Caramiñal volve a ser anfitrioa un ano máis da regata Rías Baixas. Este ano celébrase a súa 55 edición, sendo a regata máis antiga de todos. Serán 4 días nos que un total de 70 embarcacións navegarán polas 3 rías do sur de Galicia. Unha regata que comezará o vindeiro 11 de agosto e rematará o día 14. Es una regata por etapas, porque hay regatas que son en el mismo puerto con salida y entrada. En este caso es por etapas. La regata siempre intentamos coger las 3 rías bajas, es decir, cogemos la de Vigo, la de Pontevedra y la de Arosa, es decir, entrar en las tres rías. El número de participantes calculamos sobre 70 barcos, pero con una característica muy de hacer notar, y es que cada día notamos que las esloras son mayores. Dende a organización calculan que cada día chegarán a Porto un total de 600 persoas, entre patróns e tripulación. Unhas cifras que demostran que a regata, ademais dunha cita deportiva, é un bo reclamo turístico para as Rías Baixas. Nesta ocasión, nomes propios da vela como Pedro Campos, patrón do Mafre Movistar, ou Gonzalo Araujo, gañador do Open de España 2018, participarán na regata. Unha regata que se divide en 4 etapas de 25 millas cada unha, cun total de 100 millas. É unha tradición de todo o verán, xa non sería o mismo un verán sin que chegaran todos estes barcos ao noso concello, e agradecer ao Club Náutico que siga contando coa Pobra. Creo que sempre nos teñen aí xa reservado un día, e agradecemos que fora o domingo, que sempre nos causa menos problemas. Axudados polo vento, os barcos chegarán á Pobra o domingo día 12, ao redor das 5 da tarde. A recepción oficial terá lugar ás 7 da tarde, ca posterior entrega dos premios aos equipos vencedores.